Ola, que tal? Como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. oche abrimos programa conversando co alcalde de Santiago, con Ángel Currás. Alcalde, moitas grazas por estar con nosco un día máis. Gracias a ti, Susana. Bueno, pues, se lle parece, imos empezar falando das ordenanzas fiscais pro 2014 que se aprobaron inicialmente esta semana en pleno extraordinario. A principal novidade é esa rebaixa do IBI, pues, tan agardada, por suposto, polos composteláns. Dicía onte aquí en Correo Televisión o voceiro do Partido Socialista, Paco Reyes, que eh, rectifican vostedes na liña que lles marcaron os socialistas porque eles xa pediran unha rebaixa do IBI. Que lle parece? Mire, a rebaixa do IBI iba no noso programa. E creo que no programa do PSOE non iba e o programa do bloque tampouco. Pero en calquer caso, o marxe dilo, o certo é que o Partido Popular a incluiu no seu programa no ano 2011. E non o puidemos facer antes. Por que non o puidemos facer antes? Porque a débeda que tiña o Concello, precisamente, do goberno do señor Reyes e do goberno do señor Cela, era tan considerable que non podíamos aplicar esa rebaixa porque o goberno, o Concello de Santiago, prácticamente estaba en quebra. Así de claro. Cando facemos unha política económica seria, cando Aforramos, cando conseguimos chegar a un remanente positivo, vamos a aplicar a reducción do IBI, a conxelación das tasas. E, desde logo, esa proposta non foi apoiada nin polo señor Reyes, nin polo señor Cela. É dicir, o grupo do PSOE e o grupo do Bloque non aprobaron no pleno pasado a rebaixa do IBI aos cidadáns de Compostela. Isto é algo que debe de saber os cidadáns. Porque se eles nos dixeron que baixásemos o IBI, por que non apoian cando nosotros levamos a rebaixa do IBI? É algo surrealista, pero bueno, estamos acostumbrados. Eles din que dañen moitos motivos, eh? o feito de que se convocara un pleno extraordinario non tiveron suficiente tempo para estudiar esas ordenanzas e que non se incluían bonificacións que les pedían e que consideran moi necesarias nun momento tan complicado para as familias e para as PEMES. A vostede non lle valen eses argumentos? Mire, eh, convocouse un pleno extraordinario e ali cada un expuxo as súas, súas razóns para apoiar ou por non apoiar. O certo é que non vi ningunha razón de peso na oposición para non apoiar iso. De que estábamos a falar o lunes no pleno extraordinario? De que se conxelaban as tasas, de que se baixaba a IBI do, do co tipo municipal de 0,60 a 0,57 de que eso supón unha rebaixa media con relación ao que se iba a pagar no ano 2014 de 19 euros, que hai mm, vivendas que pode supoñer incluso 30 e tantos euros. E eles non apoyaron, o demás son disculpas. ¿Por que non apoiaron? Porque se fixe un pleno extraordinario, que máis dá? Pero se si os argumentos quedaron claros, queren vostedes que baixemos os impostos aos cidadanes de Compostela, eles dixeron que non. E nosotros apoiamos e por iso vamos a aplicar. Os socialistas din tamén que non lles dan a eles as contas, non? Entre o que vostedes van deixar de recadar por esa rebaixa do IBI e o que lle dín a facenda que van a recadar por ese imposto. Pero esa. é que non lle teñen que dar as contas ao grupo socialista nin ao grupo nacionalista. O que teñen que dar as contas ao grupo de goberno. O grupo de goberno vai a deixar de ingresar 2 millóns de euros precisamente pola rebaixa do IBI. Eso é o máis importante. Renunciamos a 2 millóns de euros. Renunciamos tamén porque hai unha serie de beneficios fiscais ao marxe deso e de beneficios para familias en situacións difíciles, en situacións comprometidas eh, por motivo do paro de moitos membros da familia. Bueno, pois, Precisamente por eso, nosotros o que vamos é baixar a recaudación en 2 millóns de euros. Pero en este momento as contas municipais conseguimos sanealas, en certa medida, non na súa totalidade, e por eso podemos facer. Non importa que eles lle den as contas, o importante é que a nosotros nos den as contas. E a vos, a vostedes, sí que lles dan as contas claramente. Está claro, renunciaremos a unha parte desos de ingresos, pero desde logo facemos gustosamente, porque creo que iso vai a repercutir moi positivamente nas familias de Compostela, sin duda alguna. A Concellira de Facenda Cecilia Sierra eh, avanzaba onte que o Goberno está a estudar algunha bonificación nos impostos non pro ano que ven, pero sí para 2015. Que nos pode avanzar nese sentido? Bueno, é prematuro. O certo é que o que sí vamos a potenciar este ano é o fraccionamento eh, do IBI, eh, maio, agosto, novembro. Estamos xa con unha campaña de dar a coñecer eh, ese fraccionamento e que se pode facer hasta o 28 de febreiro e intentaremos desde logo que outros impostos se poidan sumar o IBI e as tasas no ano 2015. É certo que se está analizando polo Departamento Económico e que de momento non podemos analizar ou avanzar nada máis, pero desde logo a intención nosa é de que a carga tributaria dos cidadanes de Compostela empece a reducirse. Somos a cidade, má, éramos a cidade máis endevedada por cada un dos cidadanes e espero que aforros que estamos facendo se poida reducir outros impostos no ano 2015 uh -huh. Outro asunto de actualidade a polémica co... sobre o persoal do Concello eh, realmente é posible legalmente prescindir da praza de responsable de comunicación do auditorio como poste pues, de dixo que tiña en mente, legalmente se Mire, pode ou foi o en... produto dun calentón en... así entre aspas pero, pero, En xaneiro de 2011 nosotros estábamos na oposición cando se convocou a plaza, dixemos que esa plaza non era necesaria. Primeiro, había que transformar outra plaza de nivel 16 nunha plaza de grupo A de nivel 22, que non estaba, que a xunta de personal non había demandado esa plaza. Por tanto, non era necesaria no funcionamento do Auditorio de Galicia. Criticamos incluso as bases da convocatoria. Non se puntuaba a experiencia. Non se valoraba o coñecemento de outros idiomas máis que a lingua galega. Por tanto, Non é nada novo, o dixemos en 2011 e, lóxicamente, eu teño que mantener aquela opinión. Eu hoxe non convocaría esa plaza, non a convocaría. É certo que lle dimos contido a esa plaza. Nese momento, dentro do organigrama do auditorio, procuramos darlle contido en materia de comunicación, pero non era necesaria e o sigo dicindo. E tuvemos que transformar outra plaza, que era de Ujier, me parece que era de Ujier, non do, de nivel 16, nunha plaza do grupo A nivel 22, Bueno, pois pues, eu non entendín no seu momento e desde logo foi o que manifestei recentemente. Eso non é ningún calentón, é manter a coherencia co que dixemos no ano 2011. Pero legalmente se pode facer algo con iso, aínda que a vostede lle pareza que é unha praza bueno, innecesaria. É certo que se é unha plaza que non ten eh cometido, pois lóxicamente se pode eh, transformar noutra plaza diferente, noutra área. Pero é que además incluso nas bases non iban as funcións que tiña que desempeñar a persoa contratada, non iban esas funcións. Por tanto, de momento eu falarei, desde logo, co xerente do auditorio e con outras persoas. Se si consideramos que esa plaza está ahora con contido suficiente para seguir desempeñando esas funcións, adiante. Pero dixemos entonces, e eu volvo a decir ahora, eu non convocaría esa plaza se si tuvera a posibilidade de convocarla ahora. Bueno, toda esta polémica ven porque esa plaza recae unha persoa que estaba vinculada ao bloque nacionalista galego da sensación de que o proceso foi moi rigoroso, eu, ao menos polo que eu sei. Pero, en todo caso, en todo caso uh -huh. digo os nacionalistas que o poñer vostede en dúbida pois, como foi o proceso, pon en dúbida a institucións pois, como o Consello da Cultura Galega, que estaba en ese tribunal, uh -huh. a Facultade de Ciencias da Comunicación, que tamén estaba, o propio Gabinete de Prensa da Universidade de Compostela. Uh -huh. Eu non critico o proceso de selección que se levou a cabo aí, nin as institucións que colaboraron neso. Pero volvo ao comezo. <coughs> e digo, unha plaza que non é necesaria, por que se convoca? Claro, cando o Partido Popular saca plazas, por poñer un exemplo, directores de área, que estaban previstos nos orzamentos do señor Bugallo e do Bloque Nacionalista Galego, no orzamento que les fixeron en 2011. Cando saca esas plazas a concurso, nos dice, vostedes non man comisarios políticos, ou vostedes van a cubrir esas plazas que non son necesarias. Entón, Resulta que cando nosotros o facemos non era necesario, e traemos comisarios políticos ou traemos persoas eh, afines ao noso grupo, e cando fan eles, entonces nosotros non podemos criticálo. Hombre, me parece que non é normal. Non é normal. Eu seguirei criticando o que eles fixeron mal, e eles seguirán gritando, criticando, lógicamente, o que facemos mal nosotros. Pero, por favor, estamos nun estado libre, estamos nunha democracia. Podremos criticar e podremos decir claramente o que pensamos en relación ca xestión dun concello a que fixeron eles e a que estamos facendo nosotros. Bueno, pois faremos agora da xestión de clece nas escolas infantis de Conxo e Fontiñas, que está a ser moi cuestionada polos pais dos nenos matriculados en centros. Ten vostede algunha mensaxe que trasladarlle a eses pais que están realmente preocupados porque os seus fillos non están, din eles, debidamente atendidos e porque hai problemas nos centros? Pois un mensaxe de tranquilidade, sin dúda. Eu teño a diario a información da concelleira de María Castelao. Sei que está facendo un esforzo importante para que esta situación se normalice. Sei que está mantendo reunións eh, co responsables da guardería, das dúas guarderías. E tamén me parece que vai a, a ter unha reunión cos pais e cas nais dos nenos que forman parte de Conxo e de Fontiñas. Eu confío en que isto se solucione e que se hai algún problema e falta algún personal por cubrir que se faga canto antes. Desde logo o Concello de Santiago vai a exixirlle a empresa que xestiona as dúas guarderías que cumpla estrictamente co ofrecido na súa oferta e co prego de condicións. Vamos a pedir a relación de personal contratado, vamos a pedir as horas dese personal, vamos a pedir se si está todo o personal de apoio comprometido. E se non está, procederemos como é normal, a penalizar a esa empresa e, se é necesario, a rescindir o contrato. Eso é todo o que teño que decir. A mín pareceme que a xestión das eh, escolas infantils é unha xestión fundamental en calquer cidade. En Santiago, desde logo, sendo ademais como fun un concelleiro de educación, valoro moito máis a xestión desas guarderías e non vamos a permitir, desde logo, que se incumpla pero tamén debo decir que o esforzo que está facendo María Castelao para resolver estes problemas me consta e que, por tanto, eu confío que a semana, a semana próxima que este resolto todo. Un bueno, mensaxe entón de tranquilidade aos pais deses nenos de Conxo e Fontiñas e, eh, mensaxe pros veciños do Castiñiriño que hoxe se manifestaban pola falta de seguridade do balado do SUM 11. Hai algunha novidade respecto a ese balado? Pois mire, nosotros requerimos a empresa eh, que xestionaba ese SUM, o SUM 11, para que no seu momento balase todo o recinto, que resolvese incluso algunha rotura que había na malla, e desde logo creo que incluso se sancionou, non teño exactamente ese dato aquí, pero desde logo que foi requerido, e que de feito se fixo eh, o peche da zona. O do Sun 11 é moi curioso. Eh, Emovisa vendeu as parcelas do Sun 11 urbanizadas, e resulta que non se urbanizaron. E nosotros temos que facer fronte ahora a 3 millóns de euros para urbanizar eso. E teríamos que facer, a facer fronte a 7 millóns de euros si tuviéramos que eh, bueno, pois, pagarlle de novo as parcelas aos veciños que as compraron e, por tanto, que revertisen novamente eh, en, cada, en cada un deles. Bueno, pois esto é algo que vendo ano 2009 e que, desde logo, nosotros heredamos. A mí non me gusta decir que heredamos unha situación, temos que darlle solución. Pero certo é que o goberno de Santiago ten que sacar ahora 3 millóns de euros de donde non nos ten para urbanizar unha zona que tiña que estar urbanizada no ano 2009 ou no ano 2010. Por tanto, eu tamén lle pido aos veciños que o mismo que pasou con Virxe Blanca, recibimos unha rúa de Virxe Blanca na que tuvemos que investir prácticamente 500 mil euros e que estaban unhas condiciones lamentables que teñan en conta tamén o que pasou desde o ano 2009 Co sú 11. Vamos a buscar a solución mellor para que isto se resolva. Pero tamén é certo que hai que coñecer a historia desto e por que non se urbanizou todavía. Porque había que investir 3 millóns de euros e non nos tiñamos. Un outro asunto, porque o tempo avanza, eh, temos que falar, como sempre, como toda, todas as semanas dos aeroportos, non? un tema no que os xornalistas preguntamos sempre o mesmo e os políticos pois, sempre nos din o mesmo. Esta semana o Venegano Congreso abogaba por unha xestión descentralizada, non? dicían que podría ser unha solución aos problemas de coordinación das tres terminais galegas. Vostede cree que se avanzaría algo con esa Eso xestión? Eso decía o E que dice o Venegano en Vigo? porque me gustaría sabelo, ¿no? E que dice o Partido Socialista en Vigo, o Partido Socialista do señor Caballero. Eu sempre dixen que era necesario coordinar as tres terminais. Que o Comité de Coordinación pode ser un órgano para coordinar. Pero certo é que ahora calquer proposta de coordinación non vale para Vigo. Entón, Vigo quere un boquete en Santiago, Basilea, Vigo quere outros bos e pola súa conta negocia tamén con Buelin, Ibiza, Valencia e Palma de Mallorca, é difícil a coordinación así bueno, nosotros nos reunimos con compañías se non fora por Vigo, Santiago e a Coruña coordinaríanse sen problemas eu creo que é posible esa coordinación é máis, eu vou intentar esa coordinación estou seguro que o alcalde da Coruña tamén quere esa coordinación pero desde logo, cando tres cando en tres que somos hai un que non quere coordinar, pois é moi difícil e ademais hai que advertir unha cousa o problema principal o ten Vigo, que ten o Porto a unha hora. Non o ten Santiago nin a Coruña, que tamén o temos, pero en outra medida o ten Vigo. Por tanto, realmente o aeroporto que pode perder máis de non a coordinar as actuacións pode ser o aeroporto de Vigo, sin duda alguna. E non cre que isto se acabaría se o presidente da Xunta dera un golpe na mesa e tomara decisións firmes e atara corto os alcaldes por falar así un pouco coloquialmente? Bueno, a mí me gustaría non ter a responsabilidade de, de, de ter reunións que as compañías aéreas que estou tendo. A mí me gustaría que estuvera o goberno central, a ENA, que quen ten competencias, ou que estuvera a Xunta de Galicia, pero é certo que a Xunta de Galicia tampouco ten competencias en materia de aeroportos. Eu asumín a, a negociación con Ryanair, Y e dicen que si asumía negociación negociación con Ryanair, no solamente falaría con Ryanair, falaría con Vueling, falaría con Volotea, falaría con Aire Europa y e falaría con todas las compañías. Bueno, pues algún resultado hay. Eos sabemos que Vueling... vaya a volar a Bruselas. Tres voz semanales, martes, jueves y e sábado, desde abril hasta noviembre. Bueno, pues es un primer logro. Y e desde luego vamos a seguir intentando con Vueling... llegar a otros acuerdos y e llegar también con Iberia, con todas las compañías. Gustaríame que esto se hiciera coordinadamente. Si el señor Caballero no quiere, cada un, como dixen moitas veces, xugará ca súa baraxa. Uh -huh. É moi curioso, esta, me parece que fai dous días, catro vos de Vigo viñeron uh -huh. desviados a Santiago. Sin duda alguna, se si non poden aterrizar en Vigo aterrizan aterrizar en Santiago, é que as condicións de Santiago son moito mellores. Uh -huh. Vostede non pode falar moito deses encontros que as compañías, eu o comprendo, non? porque hai que ser moi prudente. En todo caso, está sendo moi difícil. Sempre é difícil, as compañías... en un mercado libre como que tienen ahora pues tienen que optimizar recursos e, lógicamente aplicar a sus estrategias comerciales pero yo debo decir que todas las reuniones que tuve con estas compañías fueron reuniones yo creo que muy positivas algunhas máis que outras, pero foron reunións positivas e eu confío en que Ryanair, desde logo, continue na Bacolla e eu confío en que outras compañías aéreas se sumen a Compostela como destino e como aeroporto de referencia de Galicia, sin dúda alguna. E Cre que en breve poderemos coñecer outra noticia pois, como, a, como a de onte, non? A nova conexión pois... de Vueling con Bruxelas. Pois Pode haber posible. alguna cousa... É probable. En, en breve. É probable. Con Ryanair con Rayanero con outras compañías, pero sin duda con Rayanero confío que se resolva eh desde logo as conversacións que estamos tendo positivamente. Pintan ben. Pero tamén te vou decir que hai outras compañías que están moi interesadas en Compostela. Eh desde logo, además comparto porque o dixen moitas veces que cando pensamos nos aeroportos non solamente temos que pensar en Santiago, Vigo e a Coruña, temos que pensar en Monforte, temos que pensar en Sarria, temos que pensar en Ferrol, en Lugo e en Ourense. o dixo o presidente da Xunta, non? O pues pois dixo... son de todas as cidades, non? Pois pues o levo dicindo moitas veces, por tanto, eh, localismo non. Hai que pensar, desde logo, en Galicia, e o aeroporto tamén de Galicia, por historia e por todo, pois pues é Compostela, e iso temos que, temos que estar moi orgullosos dele. Bueno, outro asunto, as víctimas do accidente de Angrois non están nada satisfeitas con esa decisión da de Audiencia Provincial da Coruña de deixarse en efecto a imputación dos cargos de Adif que foran chamados a declarar por o xuiz eh, Luis Salaez que instrué esa causa non? e de deixar como único imputado o maquinista do tren. A vostede que lle parece esa decisión? Teño por norma non entrar en decisións judiciais. É dicir, neste caso é a audiencia que se pronuncia eh, anteriormente foi o, o xuez encargado, o xuera Laiz e eu Prefiro non entrar en decisións que supoño que estarán suficientemente documentadas e respaldadas. Por tanto, o meu respeto sempre a esas decisións. Outro asunto en clave judicial, o novo, o novo mapa judicial que propón o ministro Gallardón, eh, dio de cano dos abogados de Santiago que vai supor para a cidade un retroceso de 50 anos. Está francamente preocupado con ese asunto, non? porque a maior parte da carga procesual pues, iría para as eh, capitais de provincia, non? Non... perdense conquistas de moitos anos, que levou moitos anos conseguir. Vosto de que pensa? Bueno, eu non estou de acordo ca nova demarcación judicial. Creo que perxudica a Compostela e eh, o manifesto con toda claridade. Por tanto, desde logo, intentarei que, que eso se modifique. Eh, o Partido Judicial de Compostela agrupa a máis de 270.000 eh, veciños e veciñas, e a 26 concellos. E, ademais, ten unha carga de litixos moi importante. E, por outra parte, se o que pretendemos é racionalizar bueno, pois, o Partido Judicial de Santiago e os equipamentos eh, da área judicial de Santiago, eu creo que incluso están infradimensionados. Pero, bueno, supoñamos que están ben dimensionados, nunca sobredimensionados. E por outra parte, non nos olvidemos que isto supón un recurso económico tamén moi importante para Santiago, non solamente no que suponen os estudiados, sino tamén os abogados que están no servicio precisamente dos cidadáns, todos os recursos materiais que se moven ao rededor dos xulgados e eu non desexaría que isto se trasladase a Coruña. Estamos na capital de Galicia e, por tanto, debe, a nova demarcación judicial debe ter en conta precisamente este, este parámetro. Non deben de centralizarse na Coruña. E en ningún momento apoyarei eu eso. Hai que trasladar o goberno amigo, pero que en todo sí, caso... Sí, pero eu creo que a veces hai que decir as cousas claramente isto perxudica a Compostela e eu o debo de decir. Eh, desde logo, confío en que, bueno, que se resolva e que, en, e que tendo as instalacións e os, os xudgados que necesita non Compostela, o partido xudicial que digo que son 274.000 persoas, é dicir, máis do 10% da población de Galicia. Bueno, isto tamén pasa en Vigo, non? Que, que claro. A, estarán moi preocupados tamén por esta, por esta cuestión. Eu entendo que será a mesma problemática e, desde logo, creo que iso habrá que cambiálo e eu o pedirei, desde logo Temos xa aquí pensando en entrevista, alcalde, pasou nun suspiro pero por rematar cunha cuestión cultural hoxe comeza Cine Europa e dicía vostede na presentación do festival que non descarta que Santiago poida contar cunha programación de cine de calidade durante todo o ano iso está moi difícil de conseguir Santiago leva perdendo salas de cine nos últimos anos de forma continua non é un fenómeno exclusivo de Santiago é un fenómeno de toda España eh, as salas de cine se concentran nos alrededores das cidades, en salas comerciales, como unha oferta comercial máis. Entón, eu lle plantexei a José Luis Losa, que é o responsable de Cine Europa, e además, o que a persoa que dá solvencia e que dá valor engadido uh -huh. a Cine Europa desde fai 27 anos, Pois eh, vamos a ver como podemos paliar esta carencia, esta pérdida, este vacío que estamos tendo en salas comerciales de cine en Santiago de outra maneira, non de forma comercial, pero que desde unha oferta cultural do Concello utilizando recursos como pode ser o Teatro Principal ou o novo Auditorio de, de Nova Galicia Banco no Preguntoiro podamos facer unha oferta en paralelo, mm, pero programada o longo do ano, non concentrada en dúas semanas. Uh -huh. El ve con moito interés esta proposta e, desde logo, estamos traballando. Será posiblemente de cara ao 2014, vamos a ver se si económicamente o podemos asumir. Uh -huh. E que pasa con curto circuito? Vais eh, seguir celebrando? Si, sí, si, sí, por suposto, curto circuito é outra posta de Santiago. O que ocorre é que a subvención da Diputación este ano eh, se concedeu máis tarde, e, tanto vamos a facer, e de feito, me parece que está licitada xa a súa execución no mes de decembro. Bueno, aproveitará para ir a ver algunha das películas da Cine Europa? Por suposto, eu quero ver, eh, hai un ciclo especialmente interesante que é o Novecento italiano, cunha colaboración con Bolonia, e hai outro ciclo que me interesa moito que se cumple o 50 aniversario da morte de Kennedy e aproveitando precisamente ese aniversario vai haber un ciclo de películas, eu creo que de moito interés. Bueno, pues haberá que atopar o tempo, non? Para ir, que é o complicado. Alcalde, moitas gracias por acompañarnos un día máis no Faladoiro. Gracias, Susana. Imos facer unha pequena pausa para a publicidade, despedimos o alcalde de Compostela e a volta entramos xa a Catertulia analizando toda a actualidade da xornada.